Atopámonos en Río Caldo, no concello de Lobios, no monte veciñal en Mancomún da Comunidade de Montes de Río Caldo. Aquí vamos a facer unha actuación para recuperar unha masa de sobreira desde un punto de vista de prevención de incendios forestais. Temos tamén nas miñas espaldas unha masa de eucalipto mezclado con piñeiro do país, con pino pinastres, e a idea é eliminar as dúas especies e que quede únicamente unha masa casi monoespecífica de Quercus suber, de sobreira. O primeiro que se vai facer, aparte de eliminar esas dúas especies adicionais, é o desbroce manual de toda a matogueira que hai por debaixo e despois unha selección de pés e unha poda para configurar unha masa que poida defenderse en caso dun incendio que non entre o lume e que pare nesa masa de frondosa.